Bos días a todos, amigos, desde o meu recuncho de Trevinca. Hoxe falarei dunha escritora e poeta que forma parte do grupo cultural Nós, a xente do redor. Trátase de Adela Figueroa Panisse, que no número 15 da nosa revista regálanos o poema Beade, ao que hoxe tentarei poñer voz. Grazas, Adela. Beade, cunquiña de pedra brilante, verde e parda, pena corneira, falo telúrico, marca teu vórtex geodésico de referencia. As margacelas sorrín en cuanto ando entre as viñas verdes da primavera. Déitome entre a follaxa dos carballos de Ridimoas para aspirar a lentura da terra. Un miñato levanta o voo con súa presa no peteiro, lagarteiro verde que coledia e remexe inutilmente. Hoxe tocouche a ti, meu, éche a vida que ten a súa lei. Vista ao lonxe, esténdese a largarcia e ollada sobre o val e os ríos e as montañas. Cunca xeolóxica, foxa tectónica, abrigada polos cumes que aguardan. Novelle mi fillo aventaxado da deusa Navia, dedos dun deus amante do bon viño, bon vivant e hedonista, que procurou a frescura do ar, perturando a codia da terra, visosa e mol. E o Avia e o Miño a fecundaren, un ribeiro, terra abençoada, deusa e río erxunguidos nunha concupiscencia total e libertaria. Meus pés vao calcando a frouma mole que cobre as mesmas terras que xa andaran millares, aquellas que a deusa terra xa adoraran. Sangue antiguo, viñais, pedras e oliveiras nas ladeiras. As augas escorregan, lambendo o xabre rosado, os sucalcos e as antigas trevas, seme sagrado da avia. O das avesías ribeiras, agasallando entre riparias arboredas, uniao líquida cun meu miño, nun coito sublime, vindo das lonxicuas terras do Meira. Gozosa canta a matria, ecoando entre as ribeiras a alegría das aguas, na danza eterna da terra. Grazas, Adela.